A Concellería de Cultura da Pobra conmemorou o Día dos Museos achegando a figura de Valle Inclán aos máis pequenos. O museo dedicado ao escritor recibiu a visita de numerosos escolares que tiveron ocasión de coñecer máis a fondo a obra de Valle a través de diversas mostras como inaugurada este mediodía, que recolle os cartéis das xornadas de homenaxe ao escritor. Nos propuxémonos traballar para que os nenos e nenas o vayan coñecendo de unha maneira máis activa e diferente, non tan seria, con charlas e máis, sino que pretendemos darlle a coñecer de unha maneira máis lúdica, porque creemos que eles son moi importantes, porque son os que van a salvaguardar este museo, o sea, as novas xeracións que veñen detrás de nós serán eles os encargados de que isto siga en pé, non? Entón, nada, eles fan unha visita guiada por todo o museo, ca técnico que está ahora mismo con eles, e logo tamén van a facer unha visita guiada por fora, por todas as casas que están, bueno, pois, arraigadas a Valle Inclán, que teñen algo que ver con Valle Inclán. A Edil de Cultura aproveitou tamén esta data para presentar o primeiro concurso de cartéis das xornadas Valle Inclán. Os creadores que o desexen poderán presentar un máximo de 2 ilustracións, entre as que se seleccionará a imaxe das xornadas deste ano, que se celebrarán en outubro. A imaxe terá que ser entregada digitalizada e o lugar de presentación será no Museo Valle Inclán, pero tamén pode ser no rexistro do Concello e compoñendo que ven dirixido para o Museo Valle Inclán, e ao mesmo tempo tamén o poden facer por correo ordinario. Sempre ordinario, bueno, no correo certificado, para que logo chegue aquí e non haxa problemas, non? E sempre poñendo que ven para o Museo Valle Inclán. Logo, despois, se elixirase un xurado, e o xurado estará vinculado ao mundo da cultura e de deseño, e que logo se dará a coñecer no momento do concurso. O premio está dotado con 700 euros e todas as obras presentadas, incluída a gañadora, formarán parte dunha exposición que se desenvolverá no museo coincidindo coa apertura das xornadas.